Imos aprender a distinguir rapidiño entre senón e senón. Empezamos por senón. Pode ser unha preposición que quere dicir excepto. Senón ti, todo o mundo sabía. Senón que sexa unha urxencia, non me molestes. Pode ser tamén unha conxunción para contrapoñer dous conceptos. Non só estudas, senón que tamén traballas. Ou para introducir unha rectificación. Non son mazás, senón peras. Senón, separado, é un condicional se unido a unha negación non. Se non ves, marchamos. Podes colocar un pronome no medio para comprobar que son dúas palabras distintas. Se ti non ves, marchamos. Nalgúns casos, o se non non leva verbo porque está elidido, escondido. Ven axiña, se non, marchamos. Ou o que é o mesmo. Ven axiña, porque se ti non ves, marchamos. Veña, que se non entendiches, repito xa outra vez. Digo xo eu.